nos últimos anos en tratar de abordar a cuestión do minifundio desde outros paradigmas. Entón, recentemente, de feito, condensado o traballo no libro que se chama O Pequeno e Grande, que se non conocedes, pois vos lo recomendo, e eu que sou fan de Schumacher, non o corredor, non sei se tedes escuitado falar do economista Schumacher, que escribiu un libro que se titula O Pequeno e Fermoso. Igual Pequeno e Fermoso se vos sona esa expresión, pois que vos recomendo tamén. Bueno, vos diría que ahora de San Carlos de Emilio somos Schumacher galegos. Bueno, digo eu, non me dices vos, digo eu. Bueno, sí, pero era un economista dos que, bueno, que tiñamos un pouco de conflicto, non? Entón, bueno, eu creo que me imagino que a súa presentación vai a condensar a súa vez pois a súa exposición. Neste libro que xa vos digo, se non eles un millón non vos lo recomendan, recomendo por luego. Vale. Entón, indicios. Se non me equivoco, temos 15 minutos e 15 minutos. Despois, sí, porque se ten, sí. Moitas gracias a ti por a presentación. Tamén é un placer que nos presente porque ojalá haxa moita xente como él, polo menos. Bueno, entón, como temos 15 minutos somos dos a falar, eu o que vou facer tratar de dar categorías para debatir despois, máis que facer unha presentación, porque senón vai se nos afectar. Bueno, éramos un país agrario monocultista, como é o hotel, e agora, que somos? Non sabemos de nada. Esa é unha pregunta que creo que a día de hoxe está sin resolver. Que é o rural galego hoxe, a comezo do século XX. Ben, a parte de que é fundamentalmente monte, o medio rural galego, a pesar de todo, está ocupado ainda por pequenas explotacións agrarias. Pequenas explotacións agrarias das que non nos ocupamos habitualmente. E o que se trata hoxe de dar unha idea destas novas explotacións. Son explotacións invisibles, normalmente invisibles para a política, para a economía e para a ciencia. No último censo agrario foron eliminadas as áreas, que foron eliminadas específicamente, pero xa estaban eliminadas antes outra serie de explotacións que sí existen, porque normalmente asimilamos o sector rural como sector agrario, e iso a día de hoxe non é. A maioría das persoas que traballan no sector agrario obviamente viven no medio rural, pero a afirmación contraria non é. No rural viven tamén aproximadamente o 30% das persoas galegas que traballan no sector servicio, a mitad que traballan na construcción, o 60%, a mitad das industrias, e casi un 60% das persoas jubiladas. Por tanto, non é só o sector agrario, é moito máis costo. E todas esas persoas nin están aí a esa agricultura, nin están aí a esa xestión do territorio. De feito, se comparamos os datos del coste de cultivos e os datos do censo agrario, o último, podríamos estimar que hai entre un 20 e un 22% da superficie agraria útil que non está entre os explotacións agrarias. E probablemente sea. Aí os datos económicamente xa falaste peso, os datos estadísticos son, neste da estadística agraria, son dificilmente interpretables. É unha produción moi grande de explotación, unha produción que non se contabiliza, que non sale ao mercado, que é para consumo directo. Unha dos sistemas máis eficientes económicas e ambientalmente e tamén especiais. A produción para consumo propio
o máis eficiente desde o punto de vista ambiental e económico. Se fixéramos unha estimación así por arriba, a renta agraria de Galicia en realidad está infravalorada. Porque se contabilizáramos o de consumo, incrementaría ser para os vinculados a limitación, ben, estas exportacións, se fixéramos un intento de clasificalas, normalmente por orientación productiva ou por aspectos ambientales, normalmente encontramos tres grupos, de menos de 10 hectáreas, entre 10 e 30, 10 e 50, dependendo dos parámetros, e o demás de 50 que hacen existir. Ben, as pequenas son moito máis eficientes económicamente. A renta agraria que tenemos de la superficie é a doble, as de 10 hectáreas, que a seguinte cuenta. E esas a vez é doble que as máis grandes. Eso non é raro, eso é unha tendencia mundial onde se ve, son tres modelos, onde se ve que a medida que aumenta o tamaño de explotación, o rendimento por unidade de superficie disminuye. Hai tres modelos, o tipo 1 dos países, digamos, máis pobres, o da producción agraria, o tipo 2 e tipo 3 son países máis desenvoltos e a producción gandeira. No primeiro caso vai descendendo anteriormente, no segundo caso en terceiro hai digamos, un pico de producción se dá na explotación mediana, despois tamén son máis eficientes, iso está, sin dúbida, por unidade de superficie. Por qué? Bueno, porque o minifundio, a pesar de que ahora o temos, digamos, despreciado, o minifundio sempre temos un debate grande en tempos, sempre xente de defender o minifundio como modelo. Aí tedes unha cita do ano 1865 de Valenzuela Azores, como podemos falar de la Real Millanera, ou do Horario de Trabalho Sagrado do século XX, ou incluso de Beiras, Uriel, ou Oscar Espita, que fan, sin entrar a defender o minifundio, ten a súa unha análisis sobre iso. Se vedes a cita do ano 1865 e a definición que se dá do que é a agricultura de precisión, a máis moderna das agriculturas convencionais, que ten apenas 30 anos de vida en mercado de Estados Unidos, vedes que coincide prácticamente. É dicir, podríamos dicir que o minifundio galego é unha agricultura de precisión, pois diría que sí. Por lo tanto, desde o punto de vista actual, a máis moderna das agriculturas. O problema é que se fixa ao longo dos anos con un grande esforzo humano, cosa que a agricultura de precisión actualmente faz. Bueno, é a fragmentación un problema, bueno, depende, o problema é o modelo productivo. Hai tedes dous planos. Fixamos, se practicáramos o pastoreo, se a producción gandeira en Galicia ou a práctica de pastoreo, pois seguramente practicaríamos o pastoreo vacacional. O pastoreo vacacional necesita moitas un mínimo de 20 ou 30, dependendo. Se tedes aí no cuadro de abaixo, a situación ideal para 30 cabezas son para 60. E os valores actuales tomados do censo, o número de parcelas por explotación do censo do 99, porque o 2009 non existe, e vemos que non é tan mala, que a situación media, real, valería para un modelo de producción de pastoreo rotacional non para 30 cabezas, e non estaríamos moi longe unha situación de 60 cabezas. Claro, a mellor que queremos é ter explotación de 200 cabezas, vale, pero todo o que non temos que plantear é mellor ter explotación de 200 ou unha explotación de 600 cabezas ou ter de 60. Se mirades desde o punto de vista empresarial, seguramente iredes unha de 600, porque lle pagaré ao teredes menos renta para o traballo e máis beneficios empresariais. Pero se mirades desde o punto de vista do traballador, ou traballadora, colectivamente, probablemente a de 60 crean máis posto de traballo que de par comunidade. Así que depende de como veas. Fixades,
cuadro de arriba unha comparación entre o censo do ano 62 e os dous últimos, o sea, medio século prácticamente, e observamos que o número de parcelas por explotación non descendió grandemente. E, sin embargo, o tamaño da explotación e o tamaño das parcelas sí aumentou de maneira considerable, dependendo do grupo, pero de unha maneira bastante exigente. Quere decir eso que en 50 anos, digamos, o número de parcelas non foi un problema. Eu diría que sí, que non foi un problema. Mellor foi un problema o tamaño, a distancia. Bueno, eso podemos falar. Bueno, rematando, a agricultura familiar, sobre todo, cumple un papel moi importante que é alimentar a población. Porque a agricultura, o problema da agricultura hoxe en día, non debe que non está destinada a alimentar a población, sino a facer caso. A agricultura como negocio, non como cultura de alimentos. A que persiste como cultura de alimentos é a agricultura familiar. En Galicia, si nos fiáramos sobre as situacións comerciales, só cubriríamos menos da mitad das nosas necesidades de consumo. Por eso temos un balance agroalimentario negativo de 700 millóns de euros cada ano. Sin embargo, as pequenas explotacións sí se destinan ao consumo familiar. Están alimentando non só a xente rural, sino a xente tranquila, a xente máis. É dicir, que desde o punto de vista da soberanía alimentaria, de non existir de explotacións para estas situacións que é absolutamente catastrófico. Aquí xa tenéis comentado, o libro quitado de consumo, do consumo total e o consumo debe ser empatacas prácticamente o noso consumo se cubre coa produción dos hortos familiares e do autoconsumo. Nas hortalizas pescas prácticamente a mitad. Temos a capacidade de producir. E abaixo tedes unha gráfica que nos dá o consumo de leituga, por exemplo, de leituga escarola, no Estado español e en Galicia. Se nos vais ao Estado español, é máis ou menos homoxéneo, e en Galicia se dan picos moi importantes e que non consumimos por producir, non tengo que decir. Hai un consumo de verdura en picos que básicamente coinciden ca con bueno, bueno, pues buen día a todos y a todas y gracias a la organización por invitarnos y para hablar eso de que algo que non é moi habitual, pero que curiosamente é moi antigo. Entonces, bueno, Carreira xa falou da importancia económica e curiosamente algo que xa se ven falando desde os anos 50. Desde os anos 50 hai estudios en Estados Unidos, por exemplo, que poñen en manifiesto que a rentabilidade das explotacións pequenas, de 2 hectáreas, por exemplo, pues era 10 veces máis por hectárea, ¿no?, que as grandes explotacións. E aquí, bueno, pues, non se lle prestou moita atención, por non decir ninguna. Entón, non solamente a importancia económica e social que ten todo isto, sino tamén que, curiosamente, non sabemos realmente por qué, si por vicio de necesidad, si eso quiere decir, pero este tipo de casas de labranza son capaces de manter un territorio desde o punto de vista ambiental moi equilibrado. Son capaces de obter unha, como xa se viu, unha gran rentabilidade económica por hectárea, pero tamén son capaces de ter e de ser capaces de conservar un ciclo hidrolóxico axeitado, unha cantidad de materia orgánica non só moi elevada, o que é importante non solamente do punto de vista, como xa sabedes todos, da fertilidade, sino tamén da conservación ambiental, da contra-erosión, carga de nutrientes, etc. Entón, estamos no que son os modelos que actualmente se poñen por fora, digamos, como paradigmas a seguir, é dicir, un tipo de explotación que é capaz de producir e que además é capaz de ter unha conservación ambiental moi importante. E además, bueno, son pequenas explotacións que teñen que ter un pouco
co emprego. É dicir, isto non é nada novo, é dicir, existen múltiples referencias donde se detectan distintas relacións entre este tipo de uso do territorio, de produción agrícola e a capacidade de conservación. E non solamente de conservación ambiental, sino que aparece aí na cuarta referencia, cando falei da preservación dos saberes e valores sociais, o que os autores que traballan en isto denominan como refugios bioculturales. É dicir, este tipo de uso do territorio, de equilibrio entre a produción, o valor económico e a capacidade de conservación do patrimonio agrario, e a capacidade de conservación dos valores e dos saberes tradicionais, o que veñen denominando desde xa uns anos como refugios bioculturales. Entón, digamos, un ente moi completo, moi complexo, e que abrangue que a definición, digamos, de desenvolvemento sustentable, equilibrio social, económico e ambiental, e que son as premisas sobre as que teóricamente se desenvolve todas as políticas agrarias da Unión Europea, sobre todo que, sabedes máis que a mí, é que ten que ver co desenvolvemento rural e co desenvolvemento regional. Entón, se eles que escriben desde a Unión Europea, pois coincide exactamente co que temos. É dicir, chegar a un desenvolvemento armónico en lo que é a parte ambiental, a parte económica e a parte social. E actualmente tamén hai unha discusión, unha dicotomía entre agricultura e preservación de diversidade biolóxica, de recursos naturais, como le queiramos chamar. Evidentemente, todos temos que comer, algunos gustan non comer máis que a outros, pero é unha necesidade para todo o mundo. E producir, dar satisfacción a ese tipo de necesidade e a outras, con necesitar, lógicamente, ocupación e consumo do territorio. Entón, exactamente, pues digamos que hai dúas perspectivas, o que sería o landsharing, é dicir, utilizar, por así decirlo, todo o territorio, tanto para producir como para conservar, é dicir, o modelo que temos aquí desde fai centos de anos, facer unha xestión sustentable e en todo o territorio, e o outro que sería o land spreading, que sería, digamos, particular o territorio, é dicir, vou a dedicar isto a unha producción máis ou menos intensiva e vou a dedicar isto única e exclusivamente a conservación. Entón, é algo que hai máis que detractores, autores que apostan por unha vía, autores que apostan por outra. Nós estaríamos no primeiro caso, porque para poder ter un territorio donde misturemos capacidade de producción e que esa producción este en equilibrio coa conservación ambiental, son territorios que teñen que ter unha historia de coñecemento e de tradición agrícola moi ampla, que cal é o noso caso. É dicir, non se pode crear da noite para mañá todos os saberes tradicionais, todos os valores sociais relacionados coa actividade agrícola. Entón, nos encaixaríamos perfectamente en esta opción, que é o que combina capacidade de conservación, capacidade e capacidade de producción. Entonces, non é da que, como decía aquí, parece que é algo relativamente novo, pero isto non é nada novo. Hai unha serie de beneficios derivados dos servicios ecosistémicos do territorio que está coñecida por todos, desde o control de pragas natural, debido a conservación de hábitats para especies, tanto para invertebrados predadores de pragas naturais como aves insectívoras, e que son os hábitats que típicamente temos en Galicia e que se empregan como división das distintas propiedades, como son as sebes, restos de bosquetes, incluso muros de pedra, que son hábitats moi importantes en moitos casos, sobre todo para réptiles. Relacionado co ciclo hidrolóxico, evidentemente, este é un tipo de agricultura que non só coa auga, con calquer outro tipo de insumo non o desperdicia, sino que fai un uso moi aceitado de todos os insumos que utiliza, e coa auga, evidentemente tamén. É un tipo de
de agricultura que favorece a conservación da fertilidade do solo, porque aporta basicamente materia orgánica, algo que tradicionalmente sempre se fixo na nosa agricultura cando había unha relación entre o territorio estaba ocupado e gestionado de maneira integral, cando había unha relación entre o territorio coa actividade agrícola e o uso do monte, que había un trasvase recíproco, que iso evidentemente desapareceu, pero que este tipo de agricultura todavía, dentro do posible, sigue mantendo. Entón, temos solos con moi boa estructura e con unha cantidad de materia orgánica importante, que non solamente é fundamental para a fertilización, sino tamén para temas de fixación de carbono, o tema do cambio climático e todo iso é relacionado con isto. Con respecto á saúde animal, tamén sería, que o que falaba antes Juan Carlos, moi importante, é dicir, hai estudios tamén desde fai moitos anos, desde curioso que nos estábamos, digamos, ocupando un pouco hora desto, cando por aí fora, que xa fai máis de 30 ou 50 anos que llevan facendo, e en este caso, sobre todo os franceses e tamén os americanos, o que relacionábamos antes co pastoreo e coa parcelación e coa dispersión das parcelas. Tanto os americanos e os franceses levan moitos anos insistindo en que o pastoreo relacional é moi importante, entre outras cousas, para a saúde animal. É dicir, o gando necesita facer exercicio. Evidentemente, claro, que non podemos defender que anden 30 km cada día para ir ás parcelas, pero entre unha distancia media, máis ou menos, sobre 3 km, non hai ningún problema. É moito máis beneficioso, porque podría perjudicar, que podría ser no descenso da produción, neste caso de leite, que son os estudios fundamentais que se fan, pero eles na tocan tamén. É dicir, é moi beneficioso para a saúde animal, desde o punto de vista do bienestar animal, senón que prepara moito mellor, por exemplo, as vacas para o parto, para resistir o parto coas menores complicacións posibles. Entón, en este aspecto, o pastoreo xa non só sería interesante por motivos, digamos, ambientais ou de estructura do territorio, sino pola propia saúde animal, que favorece a produción, e tamén polo bienestar animal, que tamén está legislado. E depois tamén somos capaces de manter unha estructura do territorio, unha estructura de paisaxe que coñecemos todos como paisaxe mosaico, en Bocas, que vende tamén de fora de Normandía, que é moi atractiva para outro tipo de actividade, non solamente atractiva desde o punto de vista da producción, non solamente importante desde o punto de vista da conservación ambiental, sino que para o turismo verde, o turismo rural, como queramos chamar, cualquier outro tipo de actividades relacionadas co ocio, que económicamente son moi importantes, que deberían ser moi importantes, tamén é moi interesante. Prácticamente, xa que aí aparecen os efeitos de disfuncións, os servicios negativos, con este tipo de agricultura a pequena escala é difícil atopar algún tipo de efectos negativos. É dicir, os efectos negativos teñen normalmente máis que ver con unha información, digamos, interesada que lle chega ao pequeno agricultor ou a pequena agricultora, que seguramente moitos todos coñecedes, xa sabedes ahora que a recomendación de fertilización fai a propia empresa que vende os abonos químicos, os abonos inorgánicos, e nós en algún estudio que fixemos xa fai bastantes anos sobre explotacións a pequena escala na zona na comarca de Compostela, entre, digamos, as tradicionais e ecolóxicas. Unha cosa que nos chamou a atención é que casi todas as tradicionais estaban sobrefertilizadas. Pola sinxela razón que o propietario ou propietaria seguía utilizando abono orgánico que ainda tiña, pero a empresa que lle vendía piensos e fertilizantes analizaba e dicía que ainda tiña que botar algo máis de mineral, que sempre lle venden e esas cosas. Entón, sí que poden aparecer, e de feito aparecen algún tipo de servizos ou de aspectos negativos, pero teñen máis que ver con aconsellamento, digamos, externo, que non é a propio coñecemento tradicional de manexo do
ecosistema en este caso. E este tipo de paisaxe está formado por elementos diversos, os que falamos e todos coñecemos, e do que comentábamos antes tamén. É dicir, que actualmente englobase todo dentro do que é a conservación do patrimonio agrario, algo que todos máis ou menos entendemos, pero curiosamente tamén aquí, por lo menos no Estado español, hai pouco que está sendo estudiado, fundamentalmente pola Universidade de Granada, a importancia que ten a conservación para o patrimonio xeral, todo o que deriva de calquer tipo actual, basicamente de fai moitos anos, do espacio agrario e das estructuras que esta utilización foi producida, e que actualmente están en desuso, están a punto de desaparecer, incluso as propias administracións non que promovan a súa conservación, senón que promoven a súa desaparición, é dicir, como é o caso dos caneiros, non solamente o que coñecemos aquí en Lugo, sino os caneiros que hai nos ríos de toda Galicia, para desviar augas para regar prados, para desviar augas para os muiños, e que, bueno, pues un ataque de ecologismo furibundo da Confederación Hidrográfica e tamén da Xunta, pues que están, queremos eliminar prácticamente todos, porque interrompe o sistema fluvial, etc. Realmente non só ten importancia desde o punto de vista del patrimonio agrario, sino que tamén ten importancia ambiental porque favorecen a aparición de hábitats, incluso para especies que a propia Xunta, a propia administración está investindo moitos cartos en protexer como son como o mismo tempo. Entón, a última tendencia, por así decirlo, pues consiste en englobar todos estos aspectos relacionados cos saberes, cos tradicionais, cos valores tradicionais, cos estructuras que foron surxindo a partir dese uso máis ou menos respetuoso co territorio, baixo o concepto de recursos bioculturais, que é algo moi importante, e que ademais non só ten un aspecto, digamos, cultural, un aspecto ambiental, sino que tamén pode ter, e debería ter un aspecto económico tamén cando menos interesante, porque son elementos que sabemos vender ben, por así decirlo, son elementos moi atractivos para outro tipo de desenvolvimento da actividade económica nas aldeas. E depois xa para terminar, é dicir, hai que todos tamén tedes oído falar deles, as tasas de intercambio, é dicir, intentar englobar un único índice, por así decirlo, o equilibrio que hai en calquer tipo de explotación entre o que é o rendimento económico en xeral e a capacidade de conservación ambiental tamén en xeral. Non simplemente a partir de datos estadísticos, sino de, bueno, estadísticas oficiais, podemos por todas as críticas que queiramos, pero son as que son oficiais, como se non indica, e son as que existen. Entón, en base a esos datos, nos estamos vendo que para Galicia as explotacións máis pequenas son as que máis se aproximan ao equilibrio destas taxas de intercambio, é dicir, donde temos unha producción, aquí sería un indicador ambiental e aquí sería o indicador económico, que sería a renda por hectárea anual. Entonces, estas casas de labranza de pequeno tamaño son as que máis se aproximan o que teóricamente se considera, digamos, o equilibrio. É dicir, somos capaces de ter unha produción económica importante, pero tamén somos capaces de ter uns indicadores ambientais tamén correctos. Entón, polo que estamos vendo, insisto, nas primeiras análisis que estamos a facer e con esos datos oficiais, que evidentemente o máis interesante sería ter dados, digamos, a pé de campo de un número importante de explotación, pero bueno, traballando con as estadísticas oficiais, que estamos vendo claramente que existe unha tendencia significativa. É dicir, canto maior é o tamaño de explotación, pois máis se afasta deste equilibrio técnico. Entón, bueno, nos consideramos que
estamos en unha situación en que este tipo de agricultura que todavía nos temos non é que só sexa importante, sino que o que se está defendendo por aí adiante, non? E como sempre para nós ten máis importancia que vimos de fora que decimos nós, pois gustando remarcar, non? É dicir, tanto estudios de fai moitos anos como os que están facendo actualmente, como organismos que non son sospeitosos absolutamente de nada, como pode ser as Nacións Unidas, a Unión Europea, o que está medio que este tipo de agricultura, un modelo que todavía persiste en o noso país, digamos, é máis aceitado para dar de comer a todo o mundo e para preservar moitos feitos culturais, sociais, equilibrios de igualdade entre o home e a muller, etc., frente ao que sería a agricultura industrial. A agricultura industrial nin é capaz, según os expertos, de alimentar a toda a población mundial, non é ahora, non vai a ser no futuro, e unha agricultura que ademais é prácticamente non específica, como sabes, pois moito se fala de transgénicos, pero basicamente aplicas a dos tipos de dos especies de cultivo, que é a soja e que é o millo. E o 90, por non dicir máis, o 90% da produción desos transgénicos van para a alimentación animal, é dicir, que se desperdicia moita enerxía dentro dese tipo de produción. Entón, o noso modelo, en principio, encaixaría perfectamente dentro do que se está defendendo actualmente e do que se ven estudiando, xa digo, desde os anos 50, saídados en Estados Unidos, que os coñece de Santiago, e el que recolle un pouco todos estes datos, onde se ve que realmente este tipo de agricultura é moito máis productiva e moito máis respetuosa ambiental e socialmente que a agricultura industrial que nos están, digamos, intentando meter por todos os lados. O resultado, pues bueno, xa estamos vendo estos días. E nada máis. E nada menos. Se vi que estaba controlando o teléfono, que vas a avisar a libro, pero non acabaste.